todas elas, ou morían moi novas, ou, cando empezaban a ter un certo protagonismo, atoparon unha vía, que mandarlas fora. Mandarlas fora. Ela vai a ser enviada en misión diplomática a Kabul, por encargo do partido bolchevique, entre o ano 1920 e 1923. Neste período escribe gran cantidad de traballos sobre a guerra. A pesar de estar en Kabul e de levar unha misión diplomática, vai escribir gran cantidad de traballos sobre a guerra, que normalmente non son nada conocidos, pero sobre a situación económica tan terrible que ten a Unión Soviética despois da guerra e como é necesario afrontar, entre outras cousas, para resolver o problema da fame, que é o máis importante que hai que afrontar no ano 1931. Morre no ano 1936 na Malaia, que tamén collera durante a súa misión diplomática en Japón. Ben, aquí vemos algunha das participacións de estas mulleres no traballo internacional que van a levar na Segunda Internacional na defensa da paz e na defensa tamén da Organización Internacional de Mulleres na conquista do feminismo. E María Spiridonova está acollín porque é curioso, cando eu estuve na Unión Soviética, en estuve no 1986, era o toque de la Varsovia, atopei con que esta muller estaba convertida nun símbolo. Había monecas, había esculturas, había carteles, e eu non tiña ni idea de quen era. E ademais non atopei ninguna referencia. Nunca atopei ninguna referencia. Está convertida no símbolo do folclore revolucionario dos campesiñanos daquele mundo. Era dentro do mundo folclórico, porque a vestían sempre carteles con aqueles vestidos tan bonitos e tan desmodados, con aqueles pañuelos atados, con aquelas mulleres rusas, sobre todo as rusas eslavas, se pintaban moito e les gustou moito, pero, as que veíamos ali camiñamos da vez. E elas estaban convertidas incluso, nun símbolo, esas características. E co tempo conseguimos saber quen é esta muller. Esta muller, que no ano 1906 se ofrece voluntaria para asesinar a un dos máximos torturadores do exército cosaco, Mucenovsky, responsable directo de todas as torturas de todos os revolucionarios e as revolucionarias, e o fixo, ofrece voluntaria e asesinou, levou un tiro. Foi detida, torturada, cando se soubo do seu xuízo unha movilización internacional inmensa das mulleres en todo o mundo. O seu xuízo trouxe como consecuencia unha movilización enorme das mulleres, tanto en Europa como en América, e no xuízo ela fixo a súa propia defensa, acusando feito por feito o comportamento de este home, que torturaba, violaba, por lo tanto era unha verdadeira amenaza para todo o mundo, digamos, revolucionario en este momento, e ademais demostrou varias violacións de mulleres non só nos procesos no cárcere, sino tamén nas rúas, etc. É dicir, na súa vida cotidiana. A pena desta movilización internacional fixo que a pena de morte fora conmutada por cadea perpetua e sae do cárcere en febreiro de 1917, milita os bolcheviques e convirte na única muller líder no campo. É a única, os homens teñen moitos problemas, incluso na súa introducción entre o campesiñado. Os homens de obreiros moi ben, os homens de campesinos tamén, os homens de soldados tamén, pero os homens de campesinos era moi especialmente no territorio onde os cosacos dominaba gran parte e tiñan control. E ela convirtese en unha líder importante dentro de todo este mundo, que é o mundo do campesiñado. Tiña moi boa relación con Lenin e no ano 1918 pasa a militar no movimento dos sociales revolucionarios, o cual inmediatamente a súa situación política muda. Foi detida, encarcerada no Kremlin, deportada a Siberia
as mulleres estaban armadas no ano 1917. Aquí tedes a inmensa participación de mulleres que as imágenes nos permiten ver na Unión Soviética. Aquí tedes o Exército Vermelho do ano 1921 con mulleres protagonizando e defendendo o proceso revolucionario fronte ao Exército Blanco e reforzado pola aportación de algúns estados europeos, e que tan caro que costou a Unión Soviética, que foron 5 millóns aproximadamente de mortos e mortas, e a fábrica se establece a partir do ano 1923. Ben, e a partir deste momento as mulleres se convirten tamén en elemento fundamental ano 1923, que quería chegar, de apoio á falta de infraestructuras previstas no propio Código Civil. As mulleres acollen a moitísimos nenos orfos, moitísimos, consecuencia da guerra, que moitas veces caían en maus de trata, de esclavitude, de sodomía, é dicir, de todo tipo de comportamentos. E, sobre todo no mundo rural, as mulleres os acollen e crean movimentos asociativos para dar cabida á protección de toda esta nenez, que moitas veces vagaban simplemente por fame, buscando un cacho de pan donde alimentarse. Isto os leín, non? Todos os códigos, todo que está contemplado no Código de Familia. Aquí tedes algún exemplo da posta en marcha de todos estes dereitos conquistados, de xeito seguramente por precario, pero se contemplades, todos estes servizos e dereitos moitísimas veces ainda aparecen hoxe nos programas de goberno, e, por tanto, nas conquistas que todavía quedan que facer para a humanidade, porque isto non son cosas de mulleres, son mellores para a humanidade. E é verdade que cais o aspecto máis importante desta transformación na Unión Soviética, e unha das cousas que temos no balance que vai a quedar, é o cambio de roles no mundo laboral das mulleres. Efectivamente, as mulleres soviéticas pasaron a ocupar todos os postos de traballo que nos podáis imaginar. E iso xa foi irreversible. Absolutamente en postos tecnolóxicos, en todos os postos que vos podáis imaginar, e tamén no campo, evidentemente, cando a partir da NEP todo o proceso de mecanización para fomentar a industrialización do país, pois condeve a mecanización dunha parte importante do mundo agrario. A escola mixta é outra conquista da revolución que vai a ser abolida no ano 1941. No ano 1941 se abole a escola mixta e volve a escola separada. E esta, digamos, vida normal entre ambos os sexos, veremos que tamén nos períodos stalinianos, sobre todo os anos 39 e 40, vai a mudar, non só esta abolición do aborto e a escola mixta, sino tamén a, digamos, reafirmación do papel reproductivo das mulleres, só que é un papel productivo. Ben, pero non só me interesaban as revolucionarias políticas, as mulleres cambiaron tamén. Nesa gran transformación que fixo a Unión Soviética no ano 1917, o mundo da cultura, da arte e da creatividade. E delas sí que tamén non se sabe nada, e vos direi que todas as que vos vou a citar están no Louvre, no Reina Fabiola, na Fundación March, están en cantidad de museos, pero son invisibles. Son invisibles, completamente invisibles. É verdad que tuveron vidas curtas, tuveron vidas relativamente curtas, non? Pero revolucionaron completamente o mundo da arte. Si se fala de Mayakovsky, se fala de Machkovsky, se fala de algúns de Stravinsky, se fala de grandes revolucionarios que cambiaron completamente o mundo da arte, pois elas o fixeron tamén. E o fixeron con unha intensidade enorme que en gran parte se explica como, bueno, pues acabaron nunha vida curtísima, non? Lyubov Popova así no manifesto do ano 1921 en contra da pintura de estudo e a favor das novas técnicas pictóricas, moi especialmente a pintura industrial, que a revolución vai a poñer en marcha, e era unha das que ten obra colgada para que se
non hai iguales, pois que a vostedes, tanto no Raíña Sofía como na Fundación March, entre outras, non? Ela fai unha obra, sobre todo, industrial e constructivista. E van a traballar muitísimo como propagandistas, tamén, muitísimo. O material como repartín forma parte deste muralismo e propaganda que nunha poboación en gran parte analfabeta foi un dos elementos de divulgación e propagación da revolución, igual que subiu na España republicana, no Estado español republicano, en do ano 1931 e 36, e moi especialmente 36 e 39, por todos os muralistas e cartelistas da Escola de Valencia, e, bueno, pues, obviamente, este mundo dos murais, da propaganda, etc., pois vai a ser moi visual, non? E Popova vai a participar activamente neste movimento, a pesar de que veis aí que morreu moi nova no ano 1924. Olga Rozanova, que xusto pon os pés no inicio da producción e xa morre, que non lle deu tempo, aí moito máis claro dentro sen soño se empezaba a cumplir. Bueno, pois Olga Rozanova, que morre en 1918, participa activamente en todo o movimento de bandarras que vai a poner en marcha ainda en Rusia, no momento da guerra, moi especialmente en San Petersburgo. Todo ese mundo de efervescencia que se vivía en San Petersburgo e que aprovechou a moitísima xente, non só a Llorriz, senón a moitísima xente. Bueno, pois Olga Rozanova participa de todo este movimento e tamén unha das que ten obra prácticamente por todo o mundo. E xa veis aí como todas as novas escolas pictóricas están presentes na súa obra. Alexandra Esker, bueno, pois esta, ademais de participar activamente en todo o movimento de vanguarda, tuvo un posto importante, foi directora de arte de Moscou, foi directora de arte de Moscova, e precisamente por esta dirección de arte, no ano 1925, París, primeiro o Louvre e os balés de franceses, nacionais franceses, chamaron para facer un traballo, para facer unha obra de investigación por un lado, dar unha conferencia e facer o vestuario de un ballet. E cando viron a súa calidade e a súa capacidade artística, pois lle ofreceron traballo no Ballet Nacional de Francia e ali se quedou. E entonces fixo gran parte dos vestuarios de ballet, e que estaba en a Unión Soviética cando fixo, pero a partir do ano 1926 hasta a súa morte no ano 49, prácticamente o vestuario dos balés de Francia e algunos vestuarios da Comédie Française están feitos por ela. Por lo tanto, e a outra é Stepanova. Stepanova eran todas amigas, todas moi amigas. E ademais vivían xuntas, traballaban, salían a facer murais, a repartir propaganda, a imprimir propaganda, a traballar, bueno, todo. Bárbara Stepanova se implicou directamente co Partido Bolchevique do primeiro momento. E aquí tedes a producción. Ela fixo gran parte da característica de toda a NEP, incluso despois na NEP, de todo, as campañas de Nadia Krúpskaya pola lectura, todo eso fixo ela absolutamente todo, e a verdade que é unha calidade impresionante. Mirade, se buscades, eu vos traigo aquí unha imaxe, pero vai a cantidad de publicacións, de imaxinería que ela fixo ao servicio da Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas. Era que facía as portadas da revista das mulleres, era que facía a cartelística do Cendotel, era que facía absolutamente. Aquí vos trouxen algunha imaxe máis para que vexades o gran sentido da propaganda, na súa obra gráfica, que foi o que se dedicou maioritariamente. Ten algún cuadro, fixo algún cuadro, pero... E ben, para darnos tempo, creo que xa fui demasiado longa, pero é que hai que ponerlas donde se teñen que estar, en medio. Fixen aquí unhas interrogantes, como vedes, están todo pequeno.
Alexandre Voluntario, en 1946, fai ese texto que vos repartí: a muller soviética unha cidadana plena con igualdade no seu país. Evidentemente, o balance que fai Alexandre Voluntario en 1946 acaba de iniciar a Segunda Guerra Mundial, donde, por certo, elas tuveron un protagonismo enorme. Non vos digo nada porque para algo hai unha premio Nobel que escribiu, non? Para algo hai unha premio Nobel que escribiu, non? Da a participación inmensa que tuveron na guerra as mulleres soviéticas, desde negras que ocultaban as súas edades para poder defender os seus dereitos no frente, hasta todo tipo de mulleres, non? E o enorme protagonista que tuveron na defensa de un Estado da Unión das Repúblicas Socialistas Soviéticas que tuvo na guerra aproximadamente 26 millóns de mortos e mortas. Pero eso, eu vos recomendo a lectura deste libro porque é unha beleza impresionante e ademais o podedes ler os pouquinhos, que é moi importante porque para digerirlo hai que ler os pouquinhos. Por lo tanto, podedes ler os pouquinhos. Porque estes feitos e estes nomes e estes rostros están ocultos e silenciados son gracias aos libros de texto de historia no seu relato da Revolución Soviética. Ben, con isto agardo que os puxera non un poquinho máis de luz, sino un poquinho máis de inquietude para que vos busquedes a luz que se precisa. E este é só un exemplo de como se conta a historia e de como que tiene que ser contada. Moitísimas gracias.
Pero bueno, eso non é nada diferente do precio que os pagan moitas mulleres por ser libres, que está en meter. Bueno, Ou non? eu quería precisar outras cuestións, pero non para dar respostas, sino para plantearlas. E ali hai outra pregunta. Vamos juntando varias. Esta semana, aparecía a entrevista con Catherine Merrill, que é autora do libro Hotel Milenio. E curiosamente, nesa entrevista, cito textualmente, dice o bolchevismo era masculino. A razón de que había moi poucas mulleres no partido. Creo que unha das razóns para isto era que era extremo e as mulleres tendían a preferir a idea do compromiso. Perdona, é que non me tendían a preferir a idea do compromiso. Creo que o bolchevismo se convertía nunha ideoloxía dos obreiros da siderurgia, dos mineiros, así que formaba parte de mundos moi masculinos. O bolchevismo era masculino, o menchevismo menos. Había moitas máis no Partido Socialista Revolucionario, moitas máis liberais moderados. Isto dice Merrill, a ver que non me pendiente a lectura do libro. E, bueno, un pouco recapitulando sobre os personaxes, é moi curioso que en algún lugar leí, por exemplo, que a comezo do século XX, a pesar de que a sociedade rusa teóricamente era tan atrasada, curiosamente era o país europeo con maior índice de mulleres universitarias, en torno ao 40% dos estudiantes universitarios que eran mulleres. Igual me equivoco na cifra, pero creo que hai un libro de Baracto, pero non estou seguro. E logo é moi curioso o protagonismo desde datas moi tempranas, ¿no? A que organiza o atentado contra Alexandre II, Sofía Perovskaya, en 1871. E aqueles que nos unha época necesitamos este rol da historia agraria, lembramos aquel libro de Theodor Shannon de Más tardío y la vía rusa, y las famosas cartas de Vera Zasuli a Marx, que eran muy negativas. Bueno, Vera Zasuli, que é unha das fundadoras do Partido Obrero Socialdemócrata, do bolchevismo. Bueno, famosas de Spiridovna, e, bueno, o caso de Fanny Kaplan, a autora do atentado contra Lenin. Entonces, a mí me llama moita atención eso teóricamente atrasado. En moitos aspectos, no protagonismo da muller, es decir, a revolución de Ferreiro, a revolución femenina, en principio, a soldado que fala con el catalán. Ese contraste, entre o presunto atraso e o dinamismo, que tamén se manifiesta na arte, que é absolutamente ocultado. Kandinsky, que é era simplemente hacer esa reflexión Vale. Solo una cuestión claro, Solo una cuestión. Que as mulleres al menos no partido, o digamos, no que votaron muy político, a ver, tampouco é raro tendo en conta que os bolcheviques son a maioría. Es decir, que a veces pensamos que os bolcheviques eran mayoritarios, pero que tenían muchísima máis representación os socialrevolucionarios que os bolcheviques. Todo este ciclo, dicir, aí o que se está representando tamén é que os presentes un pouco en todos os sectores, o que desde o anarquismo nos decía empezases ata os sectores, digamos, de lo que era o movimento revolucionario, como os bolcheviques, etc. Entón, bueno, quero dicir, que ao final aquí un pouco a realidade social. Pues la realidad de todas las revoluciones. O que ocurriu na Unión Soviética desde o 19, porque o proceso revolucionario se prepara. Outra cousa é que en un momento determinado a cobertura permite un golpe. Eu creo que o que tiveron foi, o sea, as mulleres se movilizaron muchísimo. E as mulleres, cando teñen que alimentar, se movilizan. É unha constante. Cando teñen que dar de comer, se movilizan. Primeiro. Segundo, se movilizaron xa o mundo laboral, porque estaban traballando. Podemos coller as memorias, eu non li todo aquí, da súa conductora de Gandía, que tamén está publicado, das lavandeiras, por exemplo. Eu, que levo reivindicando ese traballo fai moitísimo tempo, pois me di conta que en 1997 reivindicaba. Digo, estamos reivindicando en Santiago no 2017, pois está moi ben,
está moi ben, o reivindicamos como un oficio e unha profesión e unha economía moi importante para algunhas familias e para algúns elementos económicos. Bueno, pues, eras o protagonismo que tuveron, digamos, na vida como consecuencia da guerra foi inmenso. En todas as movilizacións entre 21 e 23 tamén, e na NEP tamén. O que pasa que ese protagonismo necesita xente que o conte, que o escriba, necesitan ser protagonistas. E as protagonistas ou morreron, ou foron ou morreron, diría unha enfermedade, ou foron apartadas, ou foron asesinadas, ou foron eliminadas. E ademais os seus escritos que están aquí, eu non inventei nada, non existen, están mentidos. Entón, evidentemente, non é unha cuestión de número, é unha cuestión do que conseguiron, do que fixeron, e de como pouco a pouco, eu podía ler aquí algún texto de Estado, que o teño aquí subliñado, como pouco a pouco este protagonismo e esta cousa e esta conquista de dereitos se vai pasando a segundo plano porque hai cousas máis importantes que resolver. E iso que eu saiba pasou en todas as revolucións, en todas. Incluso naqueles que nos tocou vivir en primeira línea. Eu teño unha certa edade, os outros moi novos. Pero para nós, a revolución sandinista era un exemplo. Porque as mulleres feministas eran protagonistas. E estaban en todos os lugares. Non quero facer balance ni contar, E foi a tope, como que dice. Isto, o que sí temos obriga histórica, porque temos que ser vos, historiadores e historiadoras, é contar a verdade. Como historiadores e historiadoras temos que poñer en riba da mesa os feitos e a verdade. E está aquí. Outra cousa é o que logo se convertiu en Unión Soviética a partir do ano 1941. E xa non digamos a partir do ano 1945. Por que Lenin no 40 dice que o papel de productor das mulleres é fundamental no 40 e iso pode reivindicar por de todo? Porque había que ter fillos e fillas. Había que ter producir fillos e fillas. E producir fillos e fillas só lo pueden hacer. E era prioritario, fundamental e importantísimo. E logo, se además pasas ao segundo todo o plano, a produción e reproducción da forza de traballo non forma parte del Producto Interior Bruto, ni de la economía, non se contabiliza. Pero é imprescindible. Claro. E quen lo hace? E quen lo fala? Pois eso é así. E eu xa sei que é así. E non quero ser, cuidado, todas as mulleres que están aquí. E algúns homens, porque eu creo que algúns ten sentido común. Algúns homens que ten sentido común e que construiredes novos mundos diferentes, evidentemente non me gusta, son as persoas que me coñecen saben de ver que son optimistas por natureza. E temos que seguir traballando, non nos queda máis remedio, pero que a veces poden pedras no camiño de carai, tamén é verdade. E aquellas puxeron a partir do 23 como consecuencia de como quedou o país, porque as puxeron moitas, as puxeron no 40, porque había que ganar a guerra, por decir isto, e as puxeron no 45. O que non podemos permitir que se silencie. Que se silencie. A mí me parece que iso é moi importante. E, efectivamente, Tito, tú plantejas un debate claro. Na Unión Soviética, no ano 18, o traballo doméstico, en primeiro lugar, para moitísimas núcleos familiares, sobre todo se fixo un esforzo moi grande de que a familia foi unha familia nuclear, non extensa como era, é dicir, bueno, de modernizar os procesos, non? Supoño unha carga importante. Conseguir os alimentos, simplemente, logo, despois, todo o que ese mundo. Todo, bueno, pues nese momento, habría que facer un esforzo económico grande para que iso fora colectivo na menor parte posible. E se fixo hasta un momento, despois non, porque se non, ao final, claro, é que a xornada laboral das mulleres que estaban na fábrica, porque os homens estaban no frente, con os maridos ou fillos, que estaban na fábrica, que volvían a casa, que tiñan que dar de comer, que tiñan que cuidar, que tiñan que limpiar, debían de quedar 3 horas para dormir, cando lle quedaba. Que además se tiñan que desplazar, pero, claro, eso non estou falando de nada profesional, verdad? E que non nos conten as cosas de todo, en moitos casos, non? Por eso as mulleres non teñen conta das horas non contan. As mulleres as
non de familia nuclear. Sí, Porque o problema, entonces, que a palabra é, pero eu creo que un dos problemas, se me permites, é que hai unha componente moi patriarcal na Revolución Soviética. E iso, nin revolución, nin farrazo legal. É que o patriarcalismo forma parte da lógica da revolución. Así que un pouco políticamente incorrecto, a solución do traballo doméstico a fixo o Fordismo, a solución da masa americana coa electrificación das cociñas. Que é iso, non? Toda esa tecnología. Sí, no, pero que hai unha relación directa que había sido moi interesante. Eu non conocía esta mujer da que te falaba, claro, que na casa de mi vida, que aprendí un montón. Pero esta Spiridónova, que non sei tamén, non tiene ni idea que tiña esa veneración, pero esa veneración, porque aí vamos a ver a nosa aprende desta facultade, ten que ver, por un lado, porque a fusila, por tanto, unha virxe, unha santa, e por outro lado, porque ten un predicamento no mundo rural, e moitas delas que eran, digamos, propagandistas da MECA. E aí, claro, aí está unha das claves, porque justamente a partir de que se impón a visión non máis stalinista, sino o que se chamaríamos modernizadora, tractorificadora, hiperproductivista, que ten moito máis que ver con un capitalismo de Estado que con outra cousa, e no momento que tamén está a muller se aparece coa dela, non solamente como Estado, e desaparecen con unha lógica que está na cosa. E desaparecen por edad. Como modelo industrializador productivista que a Unión Soviética copia da Revolución Industrial inglesa, que non se funciona para nada, non se funciona para nada. Non copia, pero gracias a E o intercambio desigual entre o campo e a industria vai ser inmenso, e de gran parte das plusvalías do modelo. Da desigualdade terrible que se crea entre o sector industrial a todos. Vamos a desmonopolizar, que Sí. creo que nos paramos por ahí. Si no, acabamos todos siendo bolcheviques. Sí, porque si traballamos que son 65 días do ano, prácticamente a xente está todo o resto do día e deben ter ingresos económicos ou algo así. Pero ese proceso está contemplado. Claro, como estaba no, contemplado? o que estaba contemplado era na Unión Soviética, o que contempla o Código de Familia do ano 1918, e que foran todos servicios públicos. Todos. Comedores, lavanderías, claro, ese é o que contempla, e o que puxeron en marcha en algunos sitios, pues, eran comedores, lavanderías, guarderías, cuidado das persoas maiores, todo eso eran servizos públicos atendidos por persoas asalariadas e que efectivamente liberaban a todo o mundo de facilitación. É como estaba contemplado. Outra cousa é o que se puxo en marcha, que se puxo en marcha pouquinho. O que máis se puxo foron as guarderías, as galerías, se puxeron en marcha bastante, e lavanderías. Foi o que máis se puxo. Pero logo despois os comedores sí se vincularon e ainda existían nos anos 80 os centros fabriles, eso sí. O sea, donde realmente o código se chegou a aplicar e moitísimo hasta moi tarde era as fábricas e os centros fabriles de unha certa dimensión importante que sí que tiñan servizos vinculados á fábrica. É dicir, guarderías, comedores, lavandería, todo eso sí que se fixo vinculado a ese sistema, que logo se copiou en algún outros lugares. Por exemplo, grandes fábricas francesas, o copiaron nos anos 50, sobre todo, Partido Mayo 78. Partido Mayo 78 tamén o fixeron. Eses traballos gratuitos eran realizados tamén por mulleres ou por ambos sexos, porque se eran realizados por mulleres estarían idiotizando igual. Ou se deberan pagar. A diferencia que era salarial. Pero estarían Sí, idiotizando igual. nas fotos que vimos, que tamén estaban, eran mulleres todas as que atendían. Tamén é verdade que outros que non se puxeron en marcha, o que nos puxen despois do 23, houve mulleres que o puxeron pola súa conta, sobre todo por menos. Eu que comín en algún comedor público, comín porque non sabía, había comedores públicos. Lembrome que na entrada en Irkutsk, en Siberia, había comedores públicos, todos esos atendían a unas niñas, eso sí que me acuerdo. Pero eran comedores públicos da vila, ibas a comer ali, eran comedores públicos e pagabas, me acuerdo, pagabas moi pouco, me acuerdo, cantos rublos era, pero eran
moi pouco. E si, no ano 1986 existía. En Ircus e Zaborosca. En Moscú estaba a cousa xa máis diluída. Sí, pero non hubo, según vai pasando os anos, non hai un equilibrio entre homens e mulleres nestes postos. Ou sempre, ou como ti dices eso, que cando ti vas e que hai un home traballando, pero non hai ese equilibrio igualmente, non sigue sendo un traballo para as mulleres. A mí o que me chocou, bueno, me chocou porque non estás habituado, non? Pero sei menos mal. Eu cando estuve no ano 1986 o que me impresionou, con moito é que o metro, o tren, porque fixen unha parte do Transiberiano, os camións, tiñan mulleres traballando. E eu non estaba moi habituada a ver. Non sei se vosotros viveron, non estaba moi habituada a ver. O sea, que hai unha introducción da muller nos supostos campos de traballo dos homes, pero non dos homes nas mulleres. Para a ciencia tamén, non? Claro, pero non hai unha introducción dos homes nos campos de traballo supostamente das mulleres. Se ten ningún, non? Sí. Pero bueno, en ese mundo laboral que sí podías ver, bueno, lo que te da un mes de estar allí, tampouco, pero lo que te da un mes de estar allí sí que veías al respecto de outros lugares. Despois das fotos da política tampouco aparecen moitas mulleres. No, ninguna, pero si non existe, vamos, yo creo que fue la Alexandra Constay, que sí, vamos, non la podemos ocultar, ni siquiera nada Vizcaya, que era vicecomisaria, es decir, que non era, e que después recupera, ten un periodo de concentración como están, e recupera ese traballo, bueno, esa función, despois, as embaixadoras, es decir, elas, moitas delas, máis das que dixen aquí, traballaron en relacións exteriores. Porque eran mulleres formadas, que sabían idiomas, e que o problema é tamén, pois, en 1918, cando tuveron que montar, sabían idiomas, porque si veres este libro, que é preciosísimo, veredes como en Zurich, como mencionamos un libro que se lee moi ben, como en Zurich crearon unha verdadeira comunidade, e logo xa se acondían unhas a outras, como na Unión Soviética, perdón, como en Rusia non podían estudar determinadas carreras que lles estaban prohibidas, pois iban allí, e entonces, efectivamente, bueno, pois era, algunhas estaban moi formadas, e eu, o que veio impresionada é da súa vida, porque militaban, estaban formadas. É verdad que moitas non tiñan fillos, eso é verdade, por eso eu sou unha caña con moita desgracia, non te amo de todo máis, pero tiñan unha capacidade inmensa e unha gran capacidade de traballo e de formación e de participar en organismos internacionales. Bueno, pues con isto que caracteriza as mulleres que cando queren salir a vida política, etc., pues teñen que multiplicar. E ademais como se lles exixe moitísimo máis, porque teñen, ademais de ser, teñen que demostrar que, pues claro, e naquela época... Ben falado, unha, dúas, vamos un momento, tres, máis, máis. Como se leva a cabo ese proceso de cambio mental dunha sociedade totalmente patriarcal? Ese cambio de mente, ese cambio de mentalidade dos homens. Se ve que eso aí... Espera, que non va a tomar nota. Sí, ya. Xa. Sí, bueno, a mí un tema que me parece interesante é o ámbito militar, que, bueno, non sei quen é o decir que no exército da Unión Soviética pegaba a política de paz moi diferente do que pegaría os centros sociales, por exemplo, que había unha igualdade entre todos os povos soviéticos, pero logo os musulmanes, por exemplo, estaban sempre excluídos das unidades de combate, non podían aprender a manejar avións, tiñan claro propio. E a muller, que se incorpora ampliamente ao exército na Segunda Guerra Mundial, sempre está excluída da oficialidade do alto mando. Unha vez que remata a Segunda Guerra Mundial, en que período, tamén deixa de haber constitución para as mulleres. Eso lo demos ao final da Unión Soviética. Nada, quería explicar o mundo. ¿Algo máis? Sí. Así como curiosidade, que ocorre coas feministas, coas fascistas que non son socialistas cando acontece a revolución, se traballaban juntas antes e hai un momento de sección, porque logo non sei se, por exemplo, en Europa como sentido que cando acontece a revolución rusa, en o fascismo hai unha división entre os socialistas e os socialistas. Bueno, e logo, en segundo lugar, tamén quería plantear se se pode falar de unha, aparte de unha, probablemente
Pero en que período? O sea, Claro, cando era energética, Sempre se hai un retroceso da muller. sí. Mais, Que resistencias atopaban as mulleres nos seus respectivos partidos, no bolchevique ou dentro dos partidos revolucionarios, para intentar levar as súas ideas, as súas perspectivas, ou intentar tamén ocupar direccións, etc. probablemente. Alguma máis? Bueno, Aquí. Que levanta, non? Así un pouco. No, yo quiero preguntar sobre, después de la época, digamos, de la época de Lenin y de la de Stalin, ¿cuál fue la política hacia la mujer después de la época de Stalin, en los años 60, 70 y... Outro máis. me gustaría que falaran mulleres. Claro, Gracias. aí va. Cal era a posición destas mulleres con respecto á maternidade? E tamén con respecto ao matrimonio. Falaches de cólera Con respecto, perdón, a maternidade, sí. e ao matrimonio. O matrimonio. Aí xa está, non? Ben, bueno, vamos a ver, vou a empezar a ver se sei contestar todas. A primeira, que foi, sí, era sobre... Como o cambio de, incluso por eso cambio de Vamos a ver. mentalidade dos homens. Para a igualdade. Foi un problema gravísimo e de feito cambiou moi pouco. No ano 1923 hai algunhas denuncias incluso que chegan porque os homes abandonan, en principio o divorcio era por o envío dunha carta a autoridade local, porque os homes 24, 25, e bastantes denuncias porque os homes abandonan digamos, a familia sin ninguna responsabilidade e deixan os fillos sin absolutamente asumir ninguna responsabilidade legal de alimentación, sobre todo problemas de alimentación e dese tipo, non? E incluso esta imaxe que vos puxen de esta, non? Esta, dos nenos e nenas que van descalzos e famélicos despois do ano 23 e que son verdadeiras, o sea, son grupos inmensos, non? E que obliga a que as mulleres se asocien e poñan en marcha mecanismos que a revolución non puxo, a pesar de existir ese código que estaba en vigor na familia, bueno, pois é porque en moitos casos os pais abandonaban completamente as súas familias. E evidentemente isto existiu. Unha cousa é legislación e outra cousa é práctica. Entón, os incumplimentos sistemáticos conlevaron xuizos, conlevaron denuncias, conlevaron unha problemática bastante grave. Eso é unha constante e unha característica. Por darnos algún dato, hoxe en día, o promedio de postacións ou de pagas familiares que os homens non executan despois dunha sentencia judicial está entre o 39 e o 42%. As aportacións familiares porque os fillos e fillas teñen dous, os espermatozoides salen a un lado, e só non pode salir un, non hai maneira, e o fillo e a filla sin espermatozoide non existe. Por tanto, todos os fillos e fillas teñen un pai. Na Unión Soviética pasou isto e incluso se chegou a argumentar por parte de sectores contrarrevolucionarios que o código era un atentado contra as persoas. Se chegou a... incluso hai escritos, non? De denuncia, non creo que sea nada novo, nin nada que non ocurrira en outros moitos lugares. En algúns casos, a legislación vai moi por diante da sociedade. E os cambios na sociedade, sobre todo cando as protagonistas dos cambios que son elas, deixan de ter políticamente unha capacidade de decisión importante, e isto ocurriu cando a Organización de Mulleres se disolveu no ano 1929, e esa escola de cidadanía e de feminismo deixou de existir, pois efectivamente significou un retroceso ainda moitísimo. Eso está estudado e existe. O sea que a conciencia, a mentalidade non cambiou, posto que ao final se disolveu e non Cambiou houve moi lentamente, sí. E logo veremos as políticas que se puxeron en marcha, pero si queres xa contesto, porque me parece que me preguntaches tú sobre a maternidade e todo eso. As políticas que se puxeron en marcha no ano 1939 e logo no ano 1946
son un ben social, por tanto teñen un pai e unha nai, pero a sociedade se ten que facer cargo delas. É dicir, non son políticas demográficas como as que se puxeron en marcha nos países nórdicos nos anos 90. Nada que ver. Para resolver unha cuestión grave que tiña, que era a cuestión demográfica. Na Unión Soviética, o que se puxou en marcha foi unha responsabilidade sobre as mulleres, ca prohibición do aborto, que Stalin definiu como un asesinato, ca consolidación do matrimonio como estructura familiar capaz de garantizar o nacimento de fillos e fillas. Todo eso, evidentemente, foi no reforzamento da estructura patriarcal como estructura consolidada. As revolucións poden cambiar as estructuras políticas, outra cousa é que cambien as estructuras sociales. Ben, a respecto do militar, bueno, os exércitos non teñen nada que ver con as mulleres. Nada. A estructura militar, incluso un proceso revolucionario, para as mulleres é un elemento negativo. Moi negativo. Outra cousa é que en 1921 a necesidade de salvar a Unión Soviética implicara a creación dun exército vermelho. E, por tanto, o protagonismo de mulleres en armas, incluso de mulleres, como a que vos contei, con cargos de responsabilidade e con cargos de formación como outras mulleres. E que en 1941, este libro define moi ben, porque este é unha parte das entrevistas que Svetlana Alexievich fixo, que hai moitísimas máis, ela ten e agora acaba de salir outro libro sobre as francotiradoras, acaba de salir outro libro sobre as que conducían avións, agora está salindo, se está publicando varias, co centenario da Revolución, pois aparece, non? E efectivamente o tema da guerra é un tema, e o tema militar, e a disciplina, é un mundo que para as mulleres é hostil. É hostil, completamente. Outra cousa é que estas mulleres participaran activamente na guerra porque se daban conta de que era a única maneira de defender o proceso revolucionario no seu país. Non quedaba remedio. E foron moi activas. E se defendían entre elas. E se protegían. E tuveron un enorme protagonismo. Ahora, en condicións moi difíciles, evidentemente. Eso non quere decir que non se faga. As mulleres están habituadas a pelear en condicións moi difíciles. E a vivir moito máis en condicións difíciles. E normalmente solen salir para dentro. E aquí unha das cousas que queda moi clara neste libro son os mecanismos de apoio que